Grabando. O grupo de teatro Terra de Ondas dálles a benvida e agradecelles a súa presenza hoxe aquí. Esperamos que a representación sexa do seu agrado e nos podamos volver a ver en futuras ocasións. Por favor, apagad os móviles e a función vai comenzar. Aquí, aquí. Outra lavativa. Un xarope hepático. Soporífero e somnífero. Un remedio purgativo. Outra lavativa carminativa para que o señor alixeire ventosidade. Unha poción preservativa. Cheo de ervas, o carallo ves máis raras que Dios por todos lados. 10, 20, 35, 55 e 33, 88. De que le levo gastado 88.000 pesetas a conta gorda. No que levamos de ano. Me cago en comida para as vacas e unha boa dentellada. Ai, señor Pampín, vaya modo. Non se pode abusar de tal maneira da xente, mira. Vamos, axiña, que retiren isto. Non hai ninguén. De veces que lle terei dito que non me deixen só. Nada. Toniña! Isto está carallo. Ya está. Tilín! Pero que nesta casa non hai xuízo. Estou malito. Estou só. Nada. É como quen lle bota agua aos pitos cando chove. Toriña! Señor, que me deixe morrer desamparado. Xabar! Será esta vela. Oi, ela morreu alguén. Tengo un crosque aquí enriba dos ollos coa presa. Hai unha hora que me deixastes. E quedarás nas boletas. Terme abandonado estando como estou. Verde! Pero se non podo berrar nin parar que non me faz máis que entrometer a cada palabra que digo. Pois fale dunha vez. Outra vez, non podo falar. Retírame isto, a ver. E que? Foi boa a lavativa? Botei moito feio. É que me conta. Iso non é cousa mía. Chama o señor Pampín e dígalle que me teño fudido. Que para iso cobra. Pois que me prepare unha boa cunca de caldo que xa vai sendo hora de tomar a miña poción. Sí. Ben que troulean a súa conta o señor Pampín e non se anustiaron. Toparon o teto a vaca e chuchan nela pro ceo. Gustaríame saber a min que doenzas ten para tal
aplicar as prescripcións médicas. Anda, chama a miña filla Angélica que lle teño que dicir unha cousa. Pois aí tivera, nin que a tivera no pensamento. Angélica, miña filla, tiñamos que falar. Do que mal, Pero ahora, espera unha mija. Toniña, o penico. E de volta, filla. Depresa, apure, bola, señora! Dame do señor Pampín, acaba con nós. Toniña, Mande, sí. non sabes do que che quero falar? Como non vou saber, si? Lévame 6 días abaneando co conto. Se non fala de outra cousa, cona. Daquela, si xa o sabes, por que non vas e te adiantas a falar por min, que sempre pode ser de máis influencia? De máis influencia. Si, polo teu carácter. Eu penso que che ten respeito. Que? Seu pai? É que me dá medo sacarle a conversa, Toniña. É ti... Dime unha cousa. Desaprobas os meus sentimentos? Cada cal lame o seu carallo. Fan mal logo deixándome levar polas emocións. Non dixen tal. A ti non che parece providencial que nos coñecésemos tal e como foi? É o garbo co que se me puso diante. Que boa planta ten, Centella. Non podía ser doutra calidade, señora. E que facilidade de palabra. Tena toda. E logo pode haber cousas máis namoradeiras que as que me di. Como vai a veras? Ti imaginas algo peor que esta cadea na que me teñen, sin poder corresponder os ímpetos desta moito paixón que San Antonio nos ofrece? Imagino. Como é iso que imaginas? Porque, miña señora, algo se escolta de que a queren meter nun convento. O que? Pois, iso se rumorea. Meu Deus, sería a miña morte. Iso nunca vai acontecer. Meu paifiños sería incapaz de me privar da miña liberdade. Seu paiquiño non. Para a lurpia da súa muller. Maldito. Tranquila. Rei da manaco de cristal e botareiro nas comidas. Non sei xa estola, muller. Non sei como superar isto se non penso nese amor que me ten e que tantas forzas me dá. Ti, Toniña, acreditas nese amor tan grande que di que me ten? Hai de moito conto nas cousas do amor. Moito mangante. Ti que esbardallas, Toniña. Como vas a entralas todas as cousas que me di? Deus mediante, logo vai sair de dúbidas. Na carta de onte dille que ten decidido pedir a súa man. É unha cousa lle digo. Olla forzas. Fale co seu pai, cara. Ten que se echar as patacas na terra toda. O primeiro que ten que facer é sair desta cárcere de sentimentos. Non será para tanto, muller. É porque se o seu pai xa non tiña problemas con aceptar un pretendente que non lle gusta, que agora ten outro é definitivo. Por moito que a señora nas súas nomes namoradeiras pase por alto. Dame a min, pero seu pai nunca aceptará que el sexa ela. Meu pai é moi boiño e acabará por entender. Seu pai? Será boiño, será. Non o poño en dúbida. Mas co seu xenio, impertinente, egoísmo, conservador máis que o Papa de Roma, e demais, será boiño, será. Pero o seu pensamento está moi lonxe do da señora. Súa cabeza debe unha de deixar na arca de Noé, porque... Agora sí, filla. Miña filla, teño que che dar unha noticia que con certeza che vai agradar.
Pedironme a túa man. Vai! E atreveros! Oh, haberá máis peixe na rede. Posteleda! Ben se ve o que lle enche o ollo a unha moza como a ti. E continuar así a súa labor de procrear. Ai, Doniña, se teño vontade de ter un neto, sabe forte. Sí, a mazá traime que rabiño. Non vai a ser que se debilite a especie. Eu só quero obedecer ao meu pai. Eses son os valores que eu te ensinei. Direche que xa argallamos o asunto e xa estás de noiva. Miña muller, a túa madrastra, quería enviarvos a ti e máis a túa irmá a un convento. Pero... nada. Levaba tempo maquinando tal cousa. Lercha maquina. Non quería consentir o teu casamento. Pero xa falei con ela e deixei-na convencida. Oh, Ya. e logo, que lle preocupaba a señora, se pode ser? Nada, uns fíos sin importancia. Uns fíos ou a saia inteira. Nada, a miña palabra está comprometida no asunto. Que bonitiño é, papai. Derme vos informes, beneficiosos tanto para ti como para mí. Para o señor tamén. Moi ben, Toniña. Comprobando cada certo tempo a saúde do teu señor. Moi ben. Non. Estou a ver se o señor ten suores coa fiebre. Porque fiebre ten. Que dis? Teño mal aspecto. Olleiras. Está Estou encarnado. se levaron o golpe. Os vos informes ben os podes ter por certos. E logo, ti sabes que é? Pois, xa que teño o teu consentimento, vouche abrir o meu corazón. Hai 6 días, a sorte quiso que nos encontrásemos de fronte. Estou por decir que foi ese amor que prendeu en nós tan asiña como nos vimos, a razón pola que vou pedir a miña man. Ben, pois diso non che sabía nada. Alegro se me ve, miña filla. E dime, Ruliña, estás namorada? Queredesvos moito? Ai, as dúas dámonos moito amor. Como as dúas? Que ven sendo iso que facedes as dúas? Eu non te entendo nada, miña filla. Que as dúas, cando ela sai a pasear polo xardín, vense ao lonxe, envíanse mostras de amor. Ben, alegro-me que así sexa. E dime, polo que me teñen dito, ten que ser unha persoa ben axeitada e educada. Ai, claro que ten o meu pai. De aspecto agradable, Moi agradable. de boa estatura, A min chégame. que fala latín e grego de corrido. Home, eu tanto non che sabía. E que daqui a 3 días ordenarán doutor. Que ordenarán que? A quen? Doutor, non me digas que non cho dixo. Quen me tiña que decir? Don Salustiano, o médico, e o seu sobrinho por parte da muller. Pero vamos ver, ó. Estábamos a falar do mesmo mozo que che ven pedir a man. Eu non me entendo. Oi. Había máis peixe na rede. Que ven sendo Florencio Carneiro, o fillo de don Nicasio Carneiro, recoñecido tratante de gando. De ovellas. Cuñado de don Salustiano, como dixen. Pois este mediodía foi que acordamos don Nicasio con o señor Pampín, don Salustiano, mais eu, que habías de casar. E mesmo mañá, se Deus quiser, virá o señor pai a esta casa facer a presentación do que vai ser o teu home. Onde foi? A emoción. Divina xuventude, Toniña. Eu diría mellor. Non podo ter mellor ollo. No vai de caza, os coellos moren de risa, porque a puntería do cazador... Di que entenderás. Eu nada. Entende o señor, entende.
maliño como estou. Levo toda a vida así. O que preciso nesta casa é que meu xenro sexa médico. Terei todo o necesario na casa. Consultas e receitas. Comeza o señor a falar con sentidinho. Sí, señor. Dá gusto. Daquela, dígame unha cousa coa man no corazón. Está vostede de verdade maliño? Pero como non vos tan maliño? Deslinguada. De acordo. A vostede é malísimo, ben se ve. Non imos rifar por iso. Pero, sendo así, sabes, vostede pensa que a súa filla precisa dun home. Pero de que vai precisar? Si, referíame a que se ten que casar. Ademais, vostede non quere un home para a súa filla, quere un médico para ele. Claro, pois claro que para mí faltaría máis. E teño ademais unha filla ben educada que se pon como as pascuas co asunto do casamento. Viciando así tamén de paso a saúde do seu pai. O malo que, por moitos excelentes informes, non esquezo que é dunha familia de velleiros. Nicasio Carneiro Laneiro. Nada máis. Non que tiven simpatía polos abelleiros. A miña familia dedicouse ás vacas durante moitos séculos. Eu ainda conservo a liñaxe materna desta rexa estirpe bovina. Crisanto Olegario Silva Becerra. Foinos ben coas vacas, por as feiras, por todas partes, polas fondas, polas millores fondas do país. O leite. A vaca é un ser nobre, de esencia fraternal a nós. E as ovellas. Que dicir das ovellas? Se alguén se comporta sin pensar e segue os demais por seguir, decimos que é unha ovella. Animais sen esencia alguna, peóns sen miolos, nada. Ademais, os ovelleiros teñen moi mala sona. Non fai falta mencionar o conto que se di por aí que fan os acantirados ou nos peneros. Non o sabes? Notase ben que é cousa de homes. Non sei. Pois hai un conto por aí que di que os ovelleiros levan as ovellas ao alto dunha cantidade ou dun penero onde a caída arrepía. Entón metenlle as patas de atrás nas botas, xa sabe. Que é o que teño que saber? Muller, pois a ovella non cae porque ten as patas metidas nas botas. E ao ver a altura, vaise botando para atrás. Oi, niña, non sei eu. Terías pouca vida amorosa porque eu non entendo. Non. O que? Dígame unha cousa, Toniña. A vostede cantos campaneiros lle viñeron repelicar? Que digo? Non teñas vergoña, muller. Tranquila. Por mí non teñas medo que eu xa repenicar, non. Xa a miña muller me di que era. Tranquila, non pasa nada. Eu entendo que sodes máis recatadas para certas cousas. É moito máis para estas propias do desenvolvemento masculino do eixo familiar. Virxen Santa, Toniña. Non perdeu vostede o tempo. 24 campaneiros. Direlle vai. Xa non me mulher por aí. E aproveitome do parvo que pasa por diante. Todo viño pequeno conta común. Pero a mí non me domina ninguén. Non, iso é verdade. A todo iso. Sí, que claro. Deixara que lle dé un consello. Eu de vostede non deixaba casar con tal Florencia. Non, por qué? Porque ela non lle vai querer. Que a miña filla non vai querer. A súa filla non vai querer ver nin en pintura o señor Carneiro nin o seu fillo. Nin cantos carneiros son de Colombia. Pero ti que... E logo... pero quero eu a ponta. Ademais, ese Florencio Carneiro é chumbo chope. O rapaz é vinculeiro. E por riba ainda o pai
contentos. Dame a mí, pero a súa filla nunca haberá de señora Carneiro. Iso está por ver. Chega con que eu mande. Non o creo. Por que non o crees? Porque a xente vai pensar que toleou, que non sabe o que fai. A xente pode ir misa, pero a miña filla ha de respetar a palabra na que está comprometida a miña honra. Iso ten máis negro que a muxirja. Obrigareina! Ou casa ou vai pa un convento. Non convento a se estragar máis a vida, digo eu. Como dis? Demasiadas monxas. O que? Que dixeme? Que nun convento non se fará esa vida. E vostede non vai ser quen de facer iso. Vostede non mete a súa folla nun convento nin todo. Que eu non a ver? Que non a mete. Que non? Que non. Que non? Que non. Que non? Que non. Que no fondo ten bo corazón. Pois non te regala! Está a brincar. Digo que cariño de pai. Pois non me entrará. Catro mimiños ben postos, duas palabriñas bonitas. Nada, xa pode chover, non me ablandarei ni unha mija. Andrómenas que ten bo fondo. Serei bravo como as xestas. Couque, señor, lembre que está malí. Está visto que cando amo mestura allos con bujallos, va de ver do servicio traen as cousas a rejo. Tócalle a gaita a cachafeiro. O que tal hai que ouvir unha criada que se atreve a falarle así a seu amo? Ven aquí, ven condenada, ven aquí que che vou ler os silabarios, ven aquí. É o miña obriga a impedir a deshonra dos meus señores. Desvergoñada, mala, que cachen. Non consentirei esa boda. Ven aquí, piollo do demo, que che vou ler as... Ven a... Non quero ser Angélica casada con ese carneiro. Ai, fodín as costas, ai. Acaba comigo. Paruliña, ven aquí, meu, ven, anda a miña beira. Ven, anda aquí, muller, que me faz falta. Porque ten un meu parruliño para que lle faga falta a súa parruliña. Que hai de ter, paruliña? Pois non che sei, parruliño meu. Que me teño rabachado. Non me digas tal como. Que foi? Esa descarada, Toniña. Cada día sácame máis do meu sitio. Non te alporices, que che fai mal. Xa estou aquí a túa beira. Rusquiño. A condenada leva máis dunha hora maltraendo todo o que di. Anda, sosega, Tu o atrevemento de me decir que non estou maliño. Que vergoña. É por ela que teño este todo fel derramado. Non te alporices, Ese a modo. Ese mal bicho vai acabar comigo, xa te dixo eu. Sosega, Xa che levo dicindo moito tempo que hai que botar a casa. Pero que cousas tes? Non hai criada boa. Todos teñen as súas chatas. E a Toniña? Pon cuidado nas cousas. Limpa como poucas. É diligente. E por riba de todo, é de lei. Ti xa sabes as voltas que hai que dar para darlle o visto bo. A xente nova. Nunca sabes a quen vas meter na casa. Toniña! Señor. Por que tes que enrabechar o meu home? Eu, señor. Pois non fe, que non me dou conta. Servidora só vive pro lecer do señor. Condemo de condenada. Dou en cismar en que tiña que casar a súa filla co fillo do señor Carneiro. Eu atrevinme a dicirlle que o partido non estaba mal, pero que lle era mellor feira metela no convento. Pois, el querido non lle vexo a iso desatino ningún. Falou ben, non é para tanto. Non lle faz caso. É propio desa víbora que pedí mentiras. Non é
Anda, mete as orellas dentro do forno, que por aquí entran moitos catarros. Ai, como me coron os teus mimiños, churriña. Ala, así, ben tapadiño. Así. Toniña, traes outra almofada e ponlle aquí ao señor, que vai descansar un pouco. Agora pos aquí os peliños, aquí enriba, así tapadiños. Isto para que non me vaya así. Pero que pasou agora? Redeno, que foi? Ti non sabes con quen tratas? Ese é a pel do demo. Tens que tomar unhas lavativas de medicina para me repor, churriña. Bueno, non é para tanto. Ti o que necesitas son uns mimiños de quen ti sabes. Aquí sí. Ai, paroliña, ti és o único conforto nesta desgracia. Meu carrapucheiriño. Miña carrapucheiriña, teño que che pagar tanto ben que me das, tanto amor. Xa che dixen que é o meu desexo de estar. Ai, miña xoia, non me digas iso. Cada vez que me falas de testamento, pónseme a pel de galiña. Oh, arrepío, miña prenda. Oh, a fogo. Mandeiche que avisaras o notario. Veu comigo o señor Bonafé, está agardado fora. Pois que pase, meu ben, que pase. Ai, aún estas cousas rompenlle o corazón. Toniña! Mande, señora. Para pasar ao señor Bonafé. Sí. Adiante, señor Bonafé, adiante. Toma, sento, Toniña. Xa me ter falado a miña muller de ser un home de lei. Pois ben, é o meu desexo facer testamento. Ai, e non poderíamos falar de outras cousas. A súa primorosa muller xa me puso antecedentes dialécticos das súas intencións venturosas como dos propósitos que ten ordenado. Pois dispoña, señor, dispoña. Pois falareille desde a miña ampla e verificable experiencia. É reputación ben florida en todo o país, de lado a lado. O meu consello, profundamente meditado e estudado coa mellor das desesables bonanzas futuras para o seu descanso a beira do noso Señor, sería que lle deixe toda a súa fortuna, terras e casas, a súa ben querida e amada esposa aquí presente. Iso como pode ser, señor Bonafé? E as miñas fillas? Señor don Cristian, a súa melíflora e armoniosa esposa supón, desde o sempiterno e inflexible amor que lle profesa, no seu modesto báculo de etapa de senitude, que sen dúbida será longa e proveitosa. Oi, non sei eu, co maliño que estou. E co que iso significa de sacrificio da súa delicadeza, gracia, finura, filigrana de exquisitez sin mácula, exposta a cuidados íntegramente dos cuidados pasionais do Señor. Sin ela, a existencia é vaca. Se existencia vaca é boa existencia, non? No. Vacua, insustancial, insignificante. Faustina é a única salvagarda na travesía dos mares revoltos. No seu caso, en todos os
dos derradeiros recursos vitais, que començase, velará e defenderá a benevolencia e o intelecto fronte á áspera malignidade, ou a inopia moral, afastando a concupiscencia. Que di que fai cucu? No, concupiscencia, o propósito, a pretensión de posuir bens terrenais e de ter excesos e apetitos deshonestos. E todo isto, meu excelso e considerado señor, mentras que as súas fillas están casadas noutras vidas, onde os maridos encherán as panzas co seu legado patrimonial. Satisfeito, completo a miña intervención vinidora entre dous corazóns de amalgama e benquerencia, derretidos de amor, o un polo outro, sabedor que, desde a súa atalaya de sapiencia, onde domina todos os horizontes, comprenderá tan transparente e nítida exposición da realidade. Pois, non lle sei eu, entre tanta palabra, non... O señor Bonafé, díxolle que vostede muxir toda a vida as vacas. E agora outros queren levarlle o leite. Toniña, non tens nada que facer na cociña? Sí, señora. Eu non sei, terei que consultar con o meu abogado. Non teño. Deus o faga millor. Como se lle ocorre pensar tal cousa? Se sente máis miseriqueira e legalista, eu aínda non a vi. A todo lle poñen estorbos e chapas. Todo o que boamente lle expusen foi coa miña clara evidencia de vista, mente e corazón, onde non aliscará pegada algunha que enturbi o sosego que merece. Xa me dixo a miña muller que era vostede un home moi espírito. Ten razón no do sosego, tanto no terrenal como no do alén. Non desacoudes por eso, meu santiño. Se me chegas a faltar, miña luz na noite, son capaz de irme contigo. Non, muller, linda flor da parameira, non? Sí, pombiño. Se teña desgraza de que te vaias, a miña vida xa non tería sentido ningún. Ai, Caroliña, fendesme o corazón. Tranquila, muller, acouga. Non sufras tanto que me faz sufrir a min tamén, ó. Non, aínda non. Aínda non é tempo de tanto pesimismo. É que vostede non sabe o que é ter un home como este. Ai, e querelo como eu o quero. A miña maior pena, Cachorriña, será non che ter dado un fillo. Pero don Sebastiano díxome que ia ver de que eu che pudese dar. Nese forno hai tempo que non hai leña. E as arañas fan festa. Ainda que penso que o leña vai procurar fora. Toniña, ainda andas por aquí? Sí. Pode que teña razón o señor, ao final de contas va ser a única que me coide. Farei testamento da maneira que di o señor Bonafé. Antes, Churrusquiña, quero ir adiantando 50.000 pesetas que teño agochadas no despacho e ainda 2 letras de cambio, asinadas. Non, nada quero, meu ruliño. E canto dis que tes agochado? 50.000 pesetas, miña prenda. Non, non, por favor, meu amor. Non me fales de cartos. E de canto son as letras? Unha de 15.000 pesetas e a outra de 20.000 pesetas. É o mesmo. Nin todo o ouro do mundo xunto. Vales o que ti vales, miña flor. E agora sería mellor que seguísemos a falar deste asunto no despacho. Por aquí pasan máis moscas e... Sí. Eu teño dúbidas. Nada, meu señor.
señor. Nada. A súa louseva e augusta magnificencia fará que comprenda. Están con un notario. Falaban de testamento. Tua madrastra non sai do rabo de teu pai. Andalle traballando a herdanza, moi leña. Dame que andarán a regallar eses dous. Que remexan o que queiran. Que dispoñen dos bens desta casa como lles pete. Con tal de que non dispoñen do meu corazón, o resto tanto che mete. Ai, Tomiña, non me deixes, Tomiña, non me deixes a tua man. Deixarte. A ti, miña pequena. Unha vaca deixa a súa puchiña. Antes tiña que me porcar. Ti confía en mí. Que malo será que non saíamos desta. Tens que levar o recado a Robustina. Ten que saber canto antes do casamento que está regalando meu pai. Agora xa se fixo tarde. Non desacoues que mañá vou a golpe de camisa. Toriña! Agora chaman por mí. Non queres. Confía nesta servidora. Ti vai dormir. Boa noite. Vai! Carai, como madrugou. En el río aquel, tú y yo y el amor que nació de los dos. Acompañada. Ando en labores de ensinarlle a miñas sobrinhas a nobre arte da pesca do río, as súas mañas que non son poucas, e máis os segredos que o río agocha. Colleume de sorpresa. Non agardaba tan rápido. E mesmo tiña que ir hoxe falar con vostede dos plans do señor no tocante ao casamento da Angélica. O que? Se ainda non falei con el. Non, vese. Pero de agora será mellor que o deixe. Ainda lle estamos moi frescos do caldeiro de agua que nos botou o señor. Da intención de outros que tamén queren ir pescar. Outros. Parece que está en marcha a presentación dun pescador con cara. Ainda que non destas. Pois eu veño determinada a falar con el. Non deixe, deixe. Coñecer así mesmo os sentimentos da miña Angélica e máis saber que pensa ela dese casorio que lle quera regallar o seu pai. Espere os días. E vexamos que aconteceres nos trae a visita do pretendente. Que ven co pai, como acaba o conto. Aí va o señor, váyase rápido. Non me vou. Temos que enfrontar a situación. Está ben. Xa sei, pero ten que me dar os aparellos de pesca. Rápido. O profesor de danza clásica da señora o outro día andaba polo monte e saltando nunha poza de auga fixo unha destas figuras acrobáticas no aire, destas nas que escarranchan as pernas de todo. E ao caer co pé de punta escarallou os dedos nunha pedra. Rápido. Mira o señor. O meu médico dime que pasei todas as mañás no cuarto media dúcia de pasos para un lado e outra media para outro lado. Pero non me di que sentido. Se ao longo, mesmo un diagonal podía ser. Non sei. É que netos da xente. Señor! Fala baixo, condenada. Non sabes que os doentes se lle debe falar baixiño. É o único que quería. Que fales baixo, condenado. Demo de... Que dis? Fala alto, muller. Meu señor,
río, perdón, como boa paseanta de río, identifícome co nerviosismo que senten os peixes cando sinten calquera ruido que provén do seu medio acuático externo. Esas botas... no. É unha nova técnica moderna. Sacrificamos a comodidade e comprobamos que o practicarmos coas botas postas, a ligereza de saltos e de acrobacia sin elas é un dominio moitísimo maior. Ben. Non sabe o que me alegro de verlo a pé, con tan boa cara e tan bo aspecto, como me dixeran que... O señor continúa máis. Pero polo seu aspecto, que parvada de aspecto, nin que jaita con ronque. O señor ten moi mala cara. É unha impertinencia dicir que anda millor. Falas ben, Toniña, falas ben. Anda, come, Pedro. Darme, como as que estamos aquí. Pero foi moi mala cara. Esta muller dille verdades como puños. Non me dicir. Calquer día saínos cos pés por diante. Pois ben que yo sinto logo. Se algún día se sinte con folgos, quizás podería acompañarnos nun longo paseo polo río. Penso que se sentirá rejuvenecer. Como é iso logo? Pois do río diríalle dúcias de cousas, pero para resumir dirélle que donde o ser humano ten a súa casa natural. Ali podemos atopar alimentos, auga, ervas que curan, paz, sosego de espírito, silencio. O río teno todo, así foi desde o principio dos tempos. En canto ao mar, que ten? Nada. Rochas e auga. Por non falar do ruído que fan as rochas, o bater o mar, as ondas máis ben, o bater contra as rochas. Nada. Para amargado. Ai, cale, que o señor no río, con tanta auga, pode apañar unha pulmonía que non o ten que traer de fundido. Jesús, María, Xosé. Que tes, miña prenda? Que foi? É que isto parece cousa de meigas. É que onte soñei que estaba nun perigo moi grande. É unha dama constiviña, esta señora sacoume do apuro. E agora que a teño diante... Cantos misterios gana a nosa cabeza. Que grande ledicia para mí estar nos pensamentos da señora, tanto nos seus soños como nos seus desvelos, en a que onde esta humilde servidora se enchería de felicidade, sería salvándoa de verdade. Ben. Pega a Non escoitei, non. O meu ouvido xa non é... Señor, desdígome de todo o que lle dixe. Tiña vostede toda a razón. Está ben, o señor Carneiro... Cacho Senra se vai botar! Jesús! Non hai moito máis vistoso e inteligente en toda a parroquia. Que digno! No país entero! A súa filla vai escachar de alegría. Vai escachar, vai. Non se vai, señora, non se vai. Vou casar a miña filla en 3 días. Que? Hoxe o pai do mozo vai facer a presentación. Non se vai. Honrame facerme testemunha de tan entrañable Sente, non se vai. Meu señor do Crisanto. Señor Carneiro. Que la oveña que fede. Disculparán que non me descubra, pero teño prohibido polo meu médico a temperatura da cabeza, entende? A nosa presenza debe de parar o doente a coubo e tranquilidade. Nunca a nosa visita deberá amolar o señor Crisanto. Aquí lle traemos uns agasallos con afecto
desexo que cumprimentar. Ainda que se caiga a tonta, o que eu doente, serei sempre presente, estando sempre ao seu servizo. Agora tocache a ti. Vamos, ven, ven. Toma, por pai que debo empezar, non? Señor! Aquí estou, porque vim disposto a recoñecer e reverenciar a un segundo pai para mí, o cal, se mo permite, ainda tería que querer o máis, pois aquí o primeiro me procreou, vostede escolleu e recíbeme cos brazos abertos. Mas como, para min, son máis importantes as cousas do espírito que as materiais, eu bendigo no que vale esta futura unión. Que, papá, se non me vea, non? Vas a ensaiar, Moi ben, Moi ben, moi ben. E agora aquí? Agora se non era, non? Home, claro. Sí. Señora, alumean os cerros as razóns polas que Afrodita ou Santa Rita os ten dado o título de nai. No, home, no. Esa non é a miña muller. Como é eso? É a miña filla. Xa me parecía a mí que a sogra estaba moi cachonda daqui. E logo, a súa muller. Logo a de vir, logo a de vir. Papá, é a hora que fago. Espera que veña a valla ou que fago. Non, entón que non ven, vai cumprimentando a noite. Sí. Señorita, do mesmo xeito que a estatua de Memón producía unha armoniosa melodía cando era tocada polo raio do sol, pois igualiño que me sinto eu cos efluvios da vosa ferradura. Dijo, hermosura. E da mesma maneira que o Virasol ou Heliótropo xiran arredor do astro rei, pois os meus ollos xirarán a volta dos seus ollos tentadores, que xa serán, a partir de agora, a miña rosa dos ventos. Consíntame, señorita, que deposite neste altar os meus votos de fiel amante e leal a servidor marido. Este foi a escola de monxas, ó. Que, miña querida amiga, veu ben, O rapaz sabe latín. Pampestou de escoitar tal cousa. E se fai as curas igual que fala, dende logo, a cousa é de prodixio. Ben, moi ben. Parabéns, señor Carneiro. Ten vostede un fillo que vale o mundo. Xa está a ver como nos deixou a todos pampos. Home, non é porque sexa meu fillo, pero desde logo que o rapaz vale. Non é que sexa vivo como unha charamusca. Pero por eso, ves, non sempre tiren para mí que iba a ser un home con suizo, que no exercicio da súa profesión é unha virtude que non ten preso. Con 9 anos non lle sabía nada de letras. Costou ferro farilla que arrancara dele. Pero eu nunca desesperei. Cos 9 anos, cando foi á escola, eso foi un inferno. Pero ca miña constancia e a tenacidade do rapaz, conseguimos que ao final sacara a licenciatura. Eu dispo dunha grande amistade co reitor da Universidade de Frondosa tamén. Hai moitos anos. Sí, tamén eu tive na ocasión de coñecelo, e mesmo desde aquela despide o ano co millor año que lle ofrece. O que lle decía do meu fillo, é sin que se pense que neso poño fumes. É unhas balanzas formidables, non pasa unha, pero o que máis orgulloso estou do meu Florencio é que nunca se contaminou deses adiantos modernos que non son máis que trangallar, como esa desviación contra a natura de certas orientaciones, non tocante a unión sagrada das persoas. Señorita, aquí ten
a miña tese doctoral contra os partidarios desa desviación antinatura. Corro aire. E isto a mí de que me vale? A señora nada, máis ben, nada. Pero non sexa desconsiderada, muller. Para o momento de apuro, calquer papel vale. E non tocando, claro. E máis, se seu pai nos deixara, podía levala de noite a ver unha autopsia. A disección é un espectáculo moi trouleiro, Que brincadeira! Para unha dama a ver como lle quitan as tripas ao posto. E no tocante a unión estricta e íntimamente matrimonial, é de asegurarlle que o rapaz non lle anda con pansolita. Ten un temperamento fogoso e varonil. Tenlle todo o que hai que ter para que desta unión nazan unos rapaces sans e fortes. Un día, levantei unha saca de millo. Moi ben. Uniremos así mesmo, señor Carneiro, dúas estirpes de criadores de animais, que ben diferentes, levarán os nosos fortes netos a disfrutaren das mellores notoriedades e influencias de todos os tipos de manxares, xa me entende? E o demais, un médico na familia. Claro, indubidable de vez. Pero os respectivos negocios non se poden mesturar, por seren de diferente condición. Eu proveño de lonxevas castes de criadores de ovellas por ambas partes familiares. Por Deus. E conservando este prestixio, os nosos bons netos tamén levarán o prestixio dos Becerra, acompañado ademais pola súa liña paterna Carramado Silva, non é? Sí, pero non lle falla un pouco a historia, porque é dos Carneiros, non dos Becerra. Vai vello! Pode ser, pode. Vai vello. Ben. Pois, tampouco, eu, señor Carneiro, tampouco me deteño moito nestas historias, máis ben sempre penso na vertente económica de influencias onde nosos netos terán o camiño andado, moito avanzo, como pode... Eu tamén estou nese mesmo carreiro, meu señor. Ben, lembraba eu agora, cando nombraba o seu fillo como unha armadanzas, se a miña filla e a súa profesora de baile aquí presente terían a ben de mostrar os seus progresos nas aulas de baile, e que se iba ademais de agasallo aos presentes, e o futuro marido, aquí tamén presente. Fixámoslo. Non, papaiño, é que ora... Imposible de todos os seus, meus señores. Tanto a señorita como eu estamos a medio elaborar unha peza que combina elementos do baile clásico con outros elementos do baile tradicional, como a muñeira, e que non consinte romper porque non se pode apreciar así a súa unidade estilística. Claro, é como non deixar criar un cordeiro ata conseguir o máximo proveito. Entendo. Non obstante, teño aquí un poema que veño de compor ahora nun longo paseo polo río. A súa linda filla podería non ler e serviría de agasallo para os seus invitados. Adiante, que fervor compositivo. Nas follas de bidueiro, sobre este leito transparente, deposito as lágrimas de amor para que as leva corrente. Cara onde ti, meu doce primor, descansas o teu corazón ventureiro. Miña flor nova e fluvial, meu remanso angelical. Ben se ve a profundidade dos versos. É a mensaxe coa destinataria angelical. Claro, ela chamándose Angélica, tomouno como referencia persoal. É que a referencia é persoal. Como persoal? É persoal porque o río toma forma humana no poema e con certeza un día veu a súa filla perto das súas lindes, coas
acuáticas, herbáceas Ben. Excelente referencia, entón. Pois eu, ca súa beleza diante, son capaz de improvisar os versos para deleite da señorita. Por favor, Flores, deixa para outro momento. Deixa para outro momento. Señora, a súa saia é longa como unha alfombra. O seu sorriso está feito de dous labios carnosos. Quero brincar contigo na sombra e bicar as uñas dos teus pés sedosos. Ten asegurado tantas poetas, sen dúbida. Eu xa lles dixen que era como un libro aberto. O carallo é que se abre por calquer páxina. Cando eu era cativo, meu tío tiña un barco grande, pescaba tamén o río. Moitas fanecas temos comido daquelas que nos deixaba fresquiñas na casa. Panecas! Vai che boa! En que mansan do pandeiro? Este, o único que sabe de ríos, é que no Brasil está o río de Xaneiro. Vós as dúas, vinga a cociña a comer algo, que teredes fame. Sí! O mar! Ondas! Illas misteriosas dos últimos lugares! Corsarios! Tesouros! Interesante conversa, desde logo que vai. Señor Carneiro, permítame que lle pregunte como é que o seu fillo ten un peiteado tan fora do normal. Parece ser que é unha moda que chegou de Inglaterra, de un deses grupos de música moderna, que parece ser que leva ese tipo de peiteado. Eu por quen de vez foi por Pucho Boet. Que bo. Polo de Pucho, claro. Sí, parece que canta moi ben e anda con el tamén un de Noia, non? Sí, un de Noia, sí. É músico tamén, sí. Escoite. Por aí ven a miña muller. Adiante, miña prenda, adiante. Quero que coñezas ao fillo do señor Carneiro. Señora! Alumea nos cebos e razóns polas que Afrodita, ousa, Santa Rita, vai nun barco de caramuzas cargado de bidoeiros. Pero que lío! Engañei, non era así, foise un santo ao ceo. Pois espera, miña, que vai? Miña Rula, levamos unha boa mijado, espera. que tú non queres sair. Sí, señor. Há de prodixos que se perderon. Unha tal estatua chamada Memón. Unha flor chamada Heliotro. A disección dun morto. Miña filla! Chamamos o que vai ser o seu home. Anda, a llamar ao fillo do señor Carneiro. Trago-te, papá. O que máis queiras? A que ven iso de papá? Repara no que estás a facer, papá. Estás a pôr o carro diante dos bois. Non te das conta que necesitamos un tempiño para nos coñecer. E se cada despois nacería un noso un algo que con certeza lle poría sentido ao casamento. Ese algo, xa yo teño. Foi vela subir unha cousa por aquí arriba, unha emoción interna, igualiño que cando un anda a ras. Vostede será moi rápido, pero non lle son tanto. Anda, papá. O matrimonio é unha cousa moi seria, non quer presas. Non se pode ir a él como se fose a matadoiro. Ademais, se o señor é un home de lei, non debería dar por bo que a muller que vai a ser a súa esposa case a forza. Iso mesmo, señorita. Precisamente, por ser eu con de lei, darei por bo o matrimonio únicamente con que xa un pai pida.
Inda había que recuperar unha tradición que había antes, moi chula, que era a de raptar a noiva da casa do pai. A raptar mulleres, viva Pepa! E se lle rapto eu unha ovella son jefe! Como se pode? As tradicións e non os costumes son as tradicións. Pero raptar unha ovella é extremadamente grave. Vale, disculpe a miña troula. Manda chocar os ovinos. Meu señor, fíxosenos un pouco tarde e é hora de nos ir. Con grande pesar. Pero ainda temos labores na granxa. Entendo. Pero mire, antes de seguir, aproveitando o novo médico ilustres e xenro, quero que me diga como estou de saúde. Home, para min isto, cuidado, a ver. Xa sei. Este home deste pulso non che anda moi católico, a ver deste. E deste tampouco, Eu non sei o que diría meu tío Sebastián, pero eu creo que o que ten é un desarranxo no parénquimo espléndido. Eu non lle entendo. Sen máis. É por iso que preciso un médico que non entendo, por exemplo. Non familia. Entendeu iso? No, pero... xa teño un médico na familia. Para iso estamos! Sen máis, meu querido amigo e futuro socio familiar. Deixámoles coa menos nada. Pero mañana volverei a amarrar ben as amarras deste frutuoso café. Alea, ya está, Ale, o mesmo prosegue, sabe? E nós tamén nos vamos. Estou a medio a elaborar esa peza donde a súa filla sacará todo o que leva dentro a relucir. Alegrome moito de telo coñecido. E voltarei decidida. Como decidida? Decidida a presentar a peza xa terminada. Moi ben. A Antoniña acompaña a señora. E agora, ti é máis seu, Angélica. Vamos falar sin cancelas. Neste jaliñeiro hai máis jalo que un. Ai, jaliñas. Que rosmas, Toniña. Nada, señor. E se o soubera, non teria de que me avergoñar. Os amores verdadeiros queren luz e dignidade. Eu aquí mando tanto como unha mula coxa. Non desacougues, meu ruliño. Esa túa filla non quere casar con ese señor. Fai o gusto. Xa saberei eu coordenar para ela. Penso que a deberías meter nun convento de inmediato. Ben sei que camiño levan esas ameazas. Pero perda cuidado, señora, que igual lle salen as contas furadas. Pois non me extrañaría. Nos tempos que corren, as fillas xa non saben o que ten respeito aos pais, nin tampouco os seus deberes. Os deberes dunha filla teñen un límite. Ademais, eu non lle sei de ningunha lei que nos obrigue as fillas a nos guindar dunha ponte abaixo porque non o digan nosos pais. No, si ben se ve as claras que ti casar queres casar. Ai, pero tamén queres un marido a teu gusto. Cada quen casa con propósito. O meu é o de ter ao meu lado unha persoa que amar con todas as forzas do meu corazón. E iso defendereino sempre. Hai quen casa para fuxir da tiranía paterna. E tamén hai quen casa por un negocio comercial redondo. Tú las ricas la jarta. Tú eres un cacho. Pero xa che farei eu a fuciñar. Voume. Se continúo aquí por máis tempo, igual acabo por dicir unha barbaridade. Escoita, mociña, ou casas co fillo de Don Nicasio Carneiro 4 días, ou métoche de monxa na Ursulina. É o que hai. E ti, miña prenda.
couga, muller, que xa estás a ver como lle lín a cartilla a esa ingrata. Sinto moito ter que deixarte, pero teño que sair urgentemente. Vai. Mira, se che cadra aí junto ao señor notario, dille que lle dé para adiante o asunto. A eso mesmo de calor, eu pequeno. Adeus, meu ben. Desvívese por min. Esquecime dicir que nos pode dar luz neste contratempo coa túa filla Angélica. E que nos pode contar todo o que ela nos ajocha. E logo, dime, quen é esa persoa? Fala que me tesen ascuas. Luísa. Luísa. A miña Luisiña. A mesma. Ela e máis Angélica están moi unidas desde sempre. E Angélica conta de todo, porque ao ser ela máis bella, Angélica tenlle moito respeito e deixase guiar por ela. Ademais, Luisiña ten o don, ou non, de ter a lingua, digamos, flexible, sabe? Toniña! Aquí, señor. Estás en todas partes, como noso señor. Dígalle a miña filla Luísa que seu pai quer falar con ela. As ordes. O meu negocio. Espero que non se chafe. Ou senón, as dúas ao convento. Non, as dúas non, que con esta quero ter un netiño. Si, vente, que xa llevo te a seco a cabalo, vente, mocinha, vente. Luisiña! Chégate aquí, miña filla, chégate. Iso, agora a miña filliña vai pôr os olliños no do seu pai. Dime, papá. Iso é. E que é iso? Non tes nada que me contar? Era iso. Tío, que estás aburrido e queres que che conte un conto. Que che parece o de Caperuchiña ou o lobo feroz? Non é iso que quero. Entón, que é o que queres? Ben sabe a miña tunantiña o que é o que quero. De verdade que non o sei, papá. Estás a desobedecer? Eu? A desobedecer en que? E logo, non tiñas a encomenda de que en canto soubeses algo novo xa estabas vindo xunto ao teu pai contar? Tiña, papá. E telo feito? Teño, papá. E de tu irmá tamén? De miña... Anda, contame todo a tu irmá. Anda, conta. O que lle queres a facer a Angélica é insusto. Insusto. Conta teu paixiño, conta. Esta noite non conseguín pegar ollo. Terei que tomar algunha lavativa para me repor desto. Estou como que non está. Pois, eu vexo que está. Déixese de lavativas, nin de... Ademais, xa nin lle temos. É como se ainda non despertase dun mal sono. Pois
Ese asunto do casamento vai no escarallar. Pero de verdade. Non sei que facer, Toniña. Síntome valeiro de espírito, non sei que facer. Basta! Abonda! Chegou onde tiña que chegar. Agora vai me escoltar ben caladinha e sin dicir ni mu. E iso sabe o que quer dicir? Digo de mu. Voulle dicir dunha vez. A súa filla... A súa filla... Deixa, Toniña, seino todo. A súa filla... Que sabe o que? Seino todo, Toniña. O da miña filla Anxélica. É a Robustina, esa. É porque non quería casar. Cun home. Luisa contou. Debo de... Jesús bendito mil veces. Pois, era o que lle quería dicir agora. Pois dito está. O mundo toleou, Toniña. Toleou de vez. Tolearía, pero aínda non se acabou. Xa postos, imos acabar de queimar ben a patria. Sabemos todos que está moi maliño. Está a morrer. Pero mentre non morre ten que abrir eses olliños, que parece que só os abre para mirar as vacas. Eu non sei o que me queres dicir, Toniña. Pois escoíteme ben. Resolvín enmendar esta injusticia. Como primeira cousa, mandei recado para que se presenten aquí o señor Pampín e don Salustiano, que xa deben estar a chegar. Teremos unhas palabras con eles. E despois faremos que outros vermes saian dos seus buratos. Vete a la porta. Deben estar aí. Vou a ver. Pero querido máis distinguido ente. Moi ben. Outro do mundo das ovellas. O señor está progresando, aínda que aprecio que a recuperación indo polo bo camiño é un camiño longo, moi longo. Estou mal, don Salustiano, como pode ver. Iso sí, sigo ao pé da letra todos os remedios que os dous me mandan. Como o catecismo. Permítame primeiramente decirlle, meu señor, que onte mismo collín a Toniña na hallar. Que é eso de Santepor, o seu médico, e mandar a criada derramar unha lavativa? Unha lavativa que eu tiña recetado. É iso o caso que nos fai? Eu nada lle sei do conto. Quere dar co cuno ferrado? Diga, como se atreveu? Que é iso de Santepor, o seu médico? Unha lavativa que eu mesmo preparei con estas manciñas. Co seu traballo me levou. Eu xerolle que non. Formulada con todos os requisitos que manda esta arte. Véndelo! Manipulada con cariño e solvencia para lle producir un efecto maravilloso nos adentros. E vai vostede e ala, nin cardos, nin leitarouras. Foi ela! Desde logo, o seu proceder non ten xuicio ningún. Vostede é un terrorista de medicina. E cometeu un crime de lesa facultade. Véndelo! Disciplina que lle falta! Sí, señor! Onde se ve? Que erra vostedes! Que foi Toniña sen o meu consentimento. Sí, fun eu! Pero, que osadía! Despida! Fun eu! Porque unhas hasta farta de que viva vereada por médicos e boticarios. Pero centellase o señor nada en saúde. Un médico. Ai, señor.
Unha criada. Ti non sabes o que dis. Sí que o sei. Voulle dicir máis. Non coñezo a toda a parroquia que teña a súa saúde. A mellor prova é con cantas potingadas e caralladas inventadas que lle fan tomar. Ainda non estou pouco, mamá bicho. E isto como pode ser? Pero que non tiña Deus te deu, ó. E non te das conta de que se aínda estou vivo. É grazas aos remedios que os dous me dan. Cantas veces me ten dito don Sebastiano que se os deixo de tomar vou criar ervas en 4 días. Ben menos tamén. Como os continue a tomar. É moi fácil descomplicar contra a medicina cando se ten unha boa saúde como a súa. Ah, sí. Entón dígame agora mesmo. Que demos temos, señor. Como se chama a súa vez? O quitan carder traia. Vaya, pois os achaques que ten do Crisanto son varios. Todos xuntos lévanos a un cuadro médico gravísimo. Gravísimo! É un compendio de doenzas que, se non se tratan coas medidas oportunas e os remedios eficaces, veríamos encamiñados a chamar ao cura. Sen todo o tratamento que eu lle receito, o camiño estaría despesado cara ao derrumbamento da súa saúde e do seu corpo, e caería sin remedio na bradipexia. Don Sebastiano. Na bradipexia, na dispexia. Señor Pampín. E na dispexia, na furuncosía. Don Sebastiano. Da furuncosía, na hidropexia. Señor Pampín. E da hidropexia, na escatolopexia. Da escatolopexia, na apexia. E na apexia. A criar bacalhau. A pataqueira. E todo pola súa cabeza descarriada. Ai, já vai. Dixo que era bacalhau, Toninho. Olha. Que morro. Ai, já vai. A culpa é tua, condenada. Queres me matar? Claro, ela non. Desde este momento rematan as nosas relacións. Non, eu xusto que Non quero tratos con vostede. Derramou a miña lavativa. Se me fixera caso, con tempo estaría curado. E canto máis tempo, mellor, claro. Quedaría limpo, sino mal fel que lle roi os interiores. Pero como vexo que non quere curar, sí que quero curar, como non. as miñas recetas son sagradas. Eu non pude. Son inocente. Poneme todas as lavativas que digo, señor. Tarde piogo. Ben mesmo o caso que lle foi a seu médico. Digo ao seu boticario. E tiño a determinación de deixalo nas mans de destino. E verase caer nos estragos do seu bandullo, na depravación do seu sangue e no acidume dos miolos. Pola corte celestial entera. Teña piedade de mí. E ao pasar en 4 días encontrarase mal. Pois como sempre. Nun estado de dolorosísima agonía, nas portas da morte. Hai que ser ben. Saca a la boca. Señor, apiádate deste servo. Xa ten reservado o seu lado á súa dereita. Ai, deixe de choromicar como un neno de teta, escoíteme ben. Quer tratar a súa, que digo a súa? As súas múltiples doenças mortais de necesidade? Fágalle caso a súa filla, esta servidora. Irálle moito millón. Non lle dea corda a eses dous. Non me queres que andan polas tabernas, baiucas, de boa e mala vida, a súa conta. E non lle somos únicos. Como non somos únicos? Quer ver como a súa muller, dona Faustina, non é que me aparenta así. Pero como te atreves, deslinguada? A miña muller é unha santa. De acordo. É unha santa. Quer ver logo como a señora está toliño polo señor. Como bica por donde pase. Como vive os seus ventos.
ti, gata, verás ti. Dime, que teño que facer? Pois como a señora está ao chegar, vai deitar aí e fará como se morrera. Veremos o aquí é o agarimo de muller casada por amor e o seu desconsuelo. Ben pensado, Toniña, ben pensado. Dígame, todo isto de fingir a miña morte non será malo para a miña saúde, non? Que mal te vai facer, home? Venga, deite. Deito. Xa verá como lle salen a cariña choca. E faga ben o dísimo. Virxe Santísima do Espelao. Ai, que mal fixemos nós. Que desgracia tan grande. Toniña, que tes? Ai, señora, co seu home. O meu home, Que o seu home morreu. que o meu home morreu. Sí, señora. Ai, sí, señora. Que estes olliños que ven a señora non puderon atendelo e agora aí o ten, que parece un anxiño do céu. Pero ti que dis, muller? Ai! Pero é de certo que morreu? Ou será unha falsa alarma? É certo, señora. Estes olliños viron como a señora contaba. E non o poden atender. Ai! o ten. Ai, Toniña! Ai, señora. Ai, Toniña! Ai, señora. Ai, Toniña, que alegría me das! Que peso me acabas de sacar de enriba! Non diga iso, muller. Eu sinto-llo de corazón. E pensei que a señora ia afectar de outra maneira. Que choraría sen xeito. Non vale a pena, Toniña, que non morran as vacas. Pero, homes, ai, nos amoreas! E total, pero que servía este? Sempre volando coas súas nosentas levativas. Tusindo, arrautando, cajando peidos como can de festa. Un home sen chista, sen graza, sen enseño, aborrecido demais que non me deixaba vivir. Ese é un respouso. E o demais son caralladas. Vamos deixar tal cual no seu cuarto como se estuvera a dormir. Por de agora non lle vamos decir nada a ninguén, porque ele deu uns papéis que me fan moita falta e unhas letras de cambio que me prometera. Digo eu que despois de terme amargado a vida tanto tempo, vai sendo hora de que folgue un chisco a conta dos seus cartos. Non che parece, Toniña? É a min que me vai parecer, señor. Bueno, igual, ven comigo, que teño que coller as chaves. Vai, amor! Ai! Non tropeces! Xa estou a ver para que me queres, Lurcia! Mala pécola, raposa! Vaite diante da miña vista que fago unha desgraza condenada. O de Fonteña Vai diante da miña vista! Milagre! Desde logo, quen llo ia a decir, señor? Hai burras que dan cornadas. Escoita, que creo que ven aí a só. Volva a ponerse na mesma postura de defunto, e sigamos a ver os quereres que ten na casa. Vamos, deite. Eu xa me sinto correndo, niña. Así. Ai, Virgen Santísima do Espelao! Ai, que mal fixemos nós! Que é isto? Que este barullo? Ai, señorita, pasou unha desgracia! Que foi? Que pasou? Unha desgracia moi grande! Que pasou? Ai!
Feita e bonita como unha rosa. Por un momento pensei que me deixabas. Ai, papá. Por un momento o mundo deixou de ter sentido para min. E deixará de ter se cometes o erro de me casar en contra da miña vontade. Isto vai chorar as Eu amo a outra persoa. Eu xa estou como a Madalena. Eu tamén quería a túa nai. O meu netiño vai ter que esperar. Polo menos o que viñera de ti. Da outra non sei eu. É tan rariña a pobre. Non hai santo varón que a queira. Canto a túa amiga a ninfa dos ríos esa ben pode prepararse ben para ser médico no futuro. Que vai estudando. Alguén terá que velar pola miña franca saúde. Non casarás con Florencio Carneiro. Non era para ti. Ademais, non te vexo eu na casa dos Carneiros tecendo alá de ovella todo o día aí dentro. Toniña, vaya preparándose que nesta casa hai que facer moito limpeiro. Moito limpeiro. Sí, señor. É a mellor orde que me dou en toda a súa vida. Muy ben, bravo. Coño, está como o espectador comprado. Outro comprado.